O Concello da Pobra do Caramiñal celebrou esta mañá o Día de Rosalía de Castro. Fixo nun acto institucional que se desenvolveu na propia praza que leva o nome da escritora padronesa e no que participou parte da corporación municipal, así como tamén numerosos veciños. O acto incluíu a lectura dun manifesto no que se puxo de relevo a figura da autora do Cantares Gallegos. Unha muller con unha importante e fecunda produción literaria que tamén destaca por desafiar os estándares establecidos na sociedade da súa época. Rosalía de Castro é unha personaxe central para Galicia. É un luxo para o sistema literario galego ter unha muller como Rosalía tan adiantada ao seu tempo. Unha figura da que calquera galego galega se sinte orgulloso de que nos represente desa forma tan icónica e con composicións de tanto valor para a nosa cultura. A celebración, que incluiu tamén a lectura de varios poemas, rematou coa tradicional ofrenda floral ao pé da escultura en homenaxe á autora.